Desde a Asamblea de Mulleres de Galiza Nova, en colaboración co BNG de Lugo, decidimos facer esta charla sobre a cultura da violación, animar a todas as mulleres a que participen na folga convocada o 8 de marzo polo Día Internacional das Mulleres Traballadoras. No acto que organizamos desde o BNG e Galiza Nova abordaremos que é ou que significa iso da cultura da violación. Falaremos de como as industrias culturais, como a publicidade, o cine, a literatura naturalizan e normalizan os abusos, as agresións e as violencias sexuais contra as mulleres. Pois o que vou facer eu vai ser un pequeno percorso, non, pola violencia que sentimos as mulleres dende que nacemos ata a idade adulta, dende o nacemento, dende que somos bebés e nos poñen os pendentes en preguntarnos ata que, bueno, pois nos vemos como obxecto como unha cousa, como un obxecto que pode posuir pois calquera home se lle dá a gana.